Neste vídeo imos explicar como realizar a consulta e anulación de declaracións na aplicación Mopti. Para realizar unha consulta, desde o menú principal, seleccionamos a opción Consultar. Esta pantalla permítenos buscar documentos xa rexistrados no sistema. Na parte superior atopamos os criterios de busca. Podemos filtrar a información por distintos campos, como o tipo de documento, o número, o estado ou o intervalo de datas. Introducimos os datos que desexamos consultar. Non é necesario cubrir todos os campos, abonda con aqueles que nos axuden a localizar o documento. Unha vez definidos os criterios, prememos o botón Filtrar. Na parte inferior da pantalla, móstrase o listado de resultados, cos documentos que coinciden coa busca realizada en orde, dende o máis recente ao máis antigo. Ao seleccionar un dos documentos deste listado, podemos visualizar a información que contén e tamén podemos descargar o documento. A continuación, imos ver como realizar a anulación de documentos. Podemos anular os documentos nas 3 horas posteriores á súa expedición, agás para os documentos de captación de mexilla de tipo previo, nos que se estende a posibilidade de anulación ata o día no que se ten previsto a recollida. No menú principal, seleccionaremos a opción de anular e poderemos visualizar o listado de documentos. Seleccionamos o documento que queiramos anular e pulsamos no botón Anular que aparece na parte inferior da pantalla. Confirmamos a operación premendo o botón Aceptar. Se todo é correcto, o sistema amosa unha mensaxe indicando que o documento foi anulado correctamente. Finalmente, podemos comprobar que o documento aparece agora co estado de anulado dentro da consulta.